Eu hoxe en Teis quero reclamar en nome do BNG e en nome da candidatura que eu represento que é hora xa de irlle devolvendo a Teis o moito que históricamente Teis ten contribuído ao desenvolvemento da cidade de Vigo. Por Teis pasa a nosa autoestrada, unha autoestrada que dividiu, que tronzou o barrio en dous. Un sacrificio e un esforzo que se fixo para que Vigo tuvera unha vía importante, unha vía de capacidade importante. E hoxe temos que reclamar que hai que devolverlle a Teis ese esforzo e temos que liberar xa, dunha vez, a peaxe Ran de Vigo e facer vía urbana, dunha vez por todas, este tramo. Por fin, despois de moito tempo, recuperamos o espacio da ETEA para os cidadáns e para a cidadanía. O BNG, si chega a alcaldía de Vigo como aspiramos, e estamos convencidos de que así imos facer, non vai permitir ni unha sola vivenda nos lugares que hoxe ocupa a ETEA. Porque para eso non foi para que os veciños e veciñas deixaron no seu momento eses espacios. Agora hai que devolver esos espacios da ETEA con dotacións socioculturais, deportivas, de todo tipo, para uso e disfrute dos veciños.